Neste parque eólico prodúcese enerxía eléctrica a partir da enerxía do vento. Para conseguir esta electricidade necesitamos que xire un xenerador. Vexamos nunha maqueta como se produce a transformación de enerxía eólica en enerxía eléctrica. Temos unha hélice, un xenerador e unha bombilla conectada ao xenerador. Con este secador simulamos o vento. O vento move a hélice. A hélice fai xirar o xenerador e o xenerador produce a electricidade que encende a bombilla. Vexamos como funciona un xenerador que todos coñecemos, a dinamo dunha bicicleta. Cando a roda da bicicleta xira, xira tamén a dinamo, producindo a electricidade que encende a bombilla. Nun aeroxenerador real, as palas teñen que estar a bastante altura para aproveitar millor a forza do vento. Na parte superior da torre está situada a góndola e no interior desta atópase o xenerador. A corrente producida polos aeroxeneradores chega a unha subestación a través destes cables vermellos. Neste transformador se multiplica a voltaxe e despois de atravesar distintos elementos de medida e protección conéctase a liña de suministro de alta tensión. Tras unha viaxe polo tendido eléctrico e despois de atravesar outros transformadores, a enerxía eléctrica chega aos fogares.